todavía non acho a comprender cal é a intención real desta iniciativa. Primeiro, gustaríame comprender cal é esa ausencia real, porque a xustificación que se dá na iniciativa é francamente cuestionable. Di que ausencia motivase na necesidade de que o Parlamento se posicione sobre este tema porque é de grande importancia. Claro que o é, pero como é moitos outros temas. Non sei que importancia lle merecen a vostede o resto de temas, como pode ser a pobreza, a malnutrición infantil, os desafiuzamentos. Pero a exposición de motivos é realmente de tal serenidade que resulta imposible relacionala nin co ausencia, nin co que pide a iniciativa despois dos puntos concretos. Din que é responsabilidade da Administración tomar decisións organizativas, claro. Din que en cardioloxía hai que adaptarse ás necesidades que poidan ir surdindo, evidentemente, como no resto de ámbitos. En a parte resolutiva, aquí a cuestión, bueno, dispoñer, din vostedes, dun rexistro único en relación co infarto agudo de miocardio. Non temos problema nos correxistros e cos estudos públicos, todo o contrario. Agora ben, habería que saber si ese rexistro que vostedes solicitan vai implicar un novo desembolso para dedicarse ás empresas de tecnoloxía. Lembrolle que agora mesmo temos datos rexistrados a nollanos, non sabemos que o que pasa e por que non se poden adaptar eses datos. Teríamos que saber si eses datos sobre infarto golosos para as multinacionais os vai a xestionar a mesma empresa privada como Indra, privatizada por Aznar e Rato, ou Telefónica, que leva as nosas telecomunicacións en sanidade, tamén privatizada polo PP, ou AR, vendida a Cambio, acceso a datos persoais. Eu repito, un caramelo goloso. E no punto segundo, que xa se comentou aquí da iniciativa, piden que os datos refletidos se sentiros en conta para adaptar eses recursos humanos e materiais ás necesidades asistenciais. Eu vexo, sigo sin ver a ausencia desta iniciativa cando vostedes están a retrasar a ILP, porque isto podería a priori semellar razoable. Ah, pero é aquí ausencia. Por que fan isto agora? Porque resulta que os xoves temos debate en comisión dese ditame da Lei de Hemodinámica Radioterapia, esa que surdiu dunha ILP das veciñas e veciños de Lugo. Unha iniciativa que o Partido Popular leva retrasando para o seu debate, que foi aprobada a súa toma en consideración en marzo, estamos en decembro, e todavía o ditame nin tan sequera chegou ao pleno da Cámara. Feito que propiciou polo medio entre mentres varias manifestacións cidadás de repulsa en contra deste retraso que vostedes están a ocasionar. Unha forma tamén de retrasar esa toma de medidas que poderían mellorar a vida das veciñas e veciños de Lugo. E que non só causou esas manifestacións cidadás, senón tamén queixas do meu propio grupo, unha de maneira en forma de pregunta oral que se sustanciou en comisión, curiosamente, unha vez que introducimos na orde do día, vostedes convocaron a ponencia, e a outra en forma de escrito a mesa desta Cámara, dende fai xa 2 meses, que despois foi trasladada a mesa de comisión e que todavía non temos resposta oficial. E non son para menos as queixas dos cidadáns e das cidadáns, cando lembrolle, señor Santalices, que o goberno recoñeceu xa antes do verán que existiran milleiros de desplazamentos entre 2011 e 2013, referidos ás cardiopatías isquémicas, 3.627 desplazamentos, e recoñeceu mesmo 5 mortos nas estradas durante esos desplazamentos sin que chegaran a ser atendidas e atendidos. Un dato gravísimo. E agora, vostedes que levan retrasando a tramitación desta iniciativa, teñen que justificar ese retraso con algo. Levan intentando facelo dende un inicio, empregando argumento de que precisaban informes técnicos. Argumento fácilmente desmontable, porque non solicitaron eses informes técnicos cando vostedes rexistraron as emendas a esta iniciativa. Emendas que, por certo, mudan casa a súa totalidade a proposta da Iniciativa Legislativa Popular. Polo tanto, esta iniciativa non é máis urxente que a tramitación da Iniciativa Legislativa
legislativa popular, senón que é interesada. O meu grupo, en todo caso, non vai entrar nin no xogo das privatizacións, nin no xogo de retrasar a implantación de servizos sanitarios, porque o que está en xogo, en realidade, son a vida das persoas, e vostedes son os que, co seu retraso, están propiciando que esas persoas sigan a ter peores datos en cato atención aos infartos de miocardio.